Seguramente, de alguna utilidad, además,
porque se está trabajando, como puede ser, por ejemplo, en este momento, no vamos a entrar aquí en cuestiones tecnológicas, que uno es un tecnólogo, por supuesto, como es la realidad aumentada, que otra historia absolutamente, otra utilidad absolutamente fascinante, que se está empezando a experimentar, y yo creo que va a ou cousas que en el cultural de este fin de semana estaban presentándose sobre todo por parte de Ganet, que es la sociedad de, bueno, el colectivo de empresas galegas de internet, sobre la utilización do 3D, que a mí xa particularmente xa me parece alucinante, ¿no? Es decir, que sobre todo se está empezando a utilizar como un gancho no cinema, como ben sabedes, sobre todo as películas llevan en 3D e están provocando que de novo a nosa mocidade acude aos cinemas, pero sobre todo que eu creo que cando se empece a utilizar na publicidade pode deixarnos absolutamente desarmados. Eu vi onte uns anuncios de Coca-Cola en 3D que parece que a botella do refresco afones, es decir, ti estás dentro y parece que xa o seguinte que tens que facer en collela para levar, ¿no? Es decir, e o único que estás asistindo a ese programa. Bueno, esto realmente, y non nos vamos a estender máis en estas cuestións, é para recalcar unha, bueno, non sei, unha idea que a mí, insisto, me parece importante que en este momento o que caracteriza o noso tempo é a dentro. Non en ningún caso pois o soporte e mesmo que a definición do libro pois xa está absolutamente superada, es decir, o libro xa non é nin, digamos que o libro é aquel texto ao que lle dedicamos un tempo de libro, es decir, un texto que se pode presentar de moi un texto, digamos, longo, ¿no? Un texto longo que ten unha determinada extensión que dedicamos un determinado tempo de lectura. Non vamos, bueno, pues eso, en entrar, que a propia lei do libro e da lectura, as dúas que temos, tanto a española como a galego, xa definen a lectura como o libro, como algo que radicalmente novo, e sobre todo algo que a mí me parece fundamental, que a lectura é unha competencia que todos os cidadáns teñen que ter se queren ser capaces de moverse nun mundo onde cada vez van a ter que procesar unha maior cantidad de información que se presenta dunha forma indiscriminada, que necesitan ser capaces de xerarquizar, de ordenar, en definitiva, de diferenciar o grau da palla. Sí. E isto é unha cuestión difícil de conseguir.